Tal e como lle viñan demandando dende o Concello e da Confraría de Noia, o conselleiro do Mar trasladouse a tal localidade para manter un encontro con representantes dos mariscadores e responsables municipais. Me consta que o conselleiro é unha persoa moi sensible con toda a situación de todo o que é o sector do mar en Galicia, pero fundamentalmente, especialmente preocupado ca situación que se está vivindo neste arranque de campaña, nesta curta campaña que se vai a dar nesta anualidade 2023 en Noia. Durante a xuntanza, os técnicos da confraría expuxeron a difícil situación dos bancos tras a mortaldade do 80% do marisco provocada pola baixada da salinidade a raíz do desaugue da presa do Tambre. Non queda prácticamente ameixa de talla comercial, polo que mañá mesmo paralizarán a actividade extractiva. Temos unha mortandade ao 80% das riadas e das chuvias fuertes que hubo en xaneiro e en febreiro, e nós pensamos que ten un pouquiño que ver a presa do Tambre e transmitirlle a ver se pode facer un protocolo para que non sea perjudicada a próxima campaña marisqueira, porque temos moitísima cría e, bueno, temos unha preocupación inmensa, 1.700 familias que estamos abaixo e estamos preocupados por esta e máis polo que ven. Aquí este ano pois parece ser que é verdad, hai datos en donde vemos que houve moita mortandade de moluscos en este ano. As augas e as chuvias que houve en diciembre e xaneiro pois foron copiosas. Pode haber algunha cuestión a maiores que, como expuxo o patrón, tamén serán vistas. O conselleiro do Mar comprometeuse a propiciar unha reunión con representantes da empresa para elaborar un protocolo de baleirado da presa que minimice o seu impacto sobre os bancos marisqueiros. Por outra banda, Alfonso Villares expresou a disposición da Xunta a financiar unha parada temporal da actividade, pero atendendo ás condicións que marca a entrada en vigor do novo Fondo Europeo Marítimo de Pesca, que abre a porta non só marisqueo a flote, senón tamén a pé. En paralelo, están á espera de que o Goberno Central publique o Real Decreto que regula as paradas definitivas e temporais para actualizar as contías por armador e tripulante.